Deille moitas voltas e aínda así non sei se volver foi a decisión acertada. Consólame pensar que van ser só uns días. Don Tomás sempre dicía que non hai que dubidar á hora de tomar decisións. Nunca hai que arrepentirse de nada. Todo suma. Supoño que por iso decidín marchar e non mirar atrás. Penso que volver e ter que enfrontarme a todo o que aquí pasou, co Rata, con Ana, co Zalo, vai ser demasiado. Non podo evitar dubidar. Non está ben forzar as portas das casas alleas. Clara. Como me atopaches? Pasei pola túa casa. Teu pai díxome que te foi buscar á estación e que despois pouco paraches. Así que supuxen que estabas aquí. Como viches? Ben. Polo menos parecía sobrio. Ten días bos, pero xa sabes que a estabilidade nunca foi o seu forte. Sí. Bueno, e ti que tal? Non me podo queixar, disfrutando da miña independencia. Dilo como se fose unha novidade. Sí, sempre me gustou ser autosuficiente. Sabes? O que máis boto de menos en Madrid é ter alguén como ti. Alguén... Como? Unha moi boa amiga coa que poder... Sí, xa. Unha amiga. Sí. Vasme dicir que o pasábamos mal. Eu creo que non era o caso. Tes razón. Botábate moito de menos, Milo. Eu a ti, Clara. Este sitio tráeme mil recordos. Cando era neno viña aquí case todos os días. E agora que vés buscando aquí? Non sei. É o único lugar da vila no que me sinto ben. Seguro que estás ben? Que tal vai todo por Madrid? Non está mal, pero tampouco estou seguro de que sexa meu sitio. Pode que teñas razón e vir aquí para despexarme non me veña mal. Grazas por chamar e insistir. Bueno, pois por aquí todo segue como sempre. Bueno, xa sabes, Rata e Ana seguen xuntos, nós parece que pouco a pouco imos sentando cada vez máis a cabeza. Eu agora coido anciáns e... O avó? Sí, o teu avó. Rubén traballa agora en Ourense e eu sigo disfrutando da soltería. Nunca che gustou estar atada a ninguén. Cantas tardes temos pasado nesta casa? Toda a vida, como quen di. Pasábamos o verán a rolos pola costa do xardín. Que paciencia tiña don Tomás. Se non fose por el, non sei como tería sido a miña infancia. <laughs> Lembras que meu pai non me quería deixar vir aquí porque dicía que don Tomás non era de fiar? Sempre tivo que cargar coa cruz que este pobo se empeña en impor a todos. A xente fala sen saber. Só por pensar de xeito diferente a eles xa tiña que ser unha mala persoa. O que é a inocencia? A nós importábanos ben pouco o que se dixese ou deixase de dicir. A nós importábanos o que había. Sen prexuizos. Non como agora. O único malo de ser nenos é que despois te convirtes en adulto. E despois mira como acabamos. Milo. Por que marchaches a Madrid? Nunca nos diches unha explicación. Tivo que ver con... Os motivos foron moitos, pero iso xa dá igual. Foi polo de Zalo, verdade? Non foi culpa túa. Non foi culpa de ninguén. Éramos os nenos, unha broma que saíu mal e xa está todo... Clara, por favor. Non quero falar diso agora. Vale, perdoa. Xa sabes que... Se queres falar... Aquí me tes. Querían que fose unha sorpresa. Pero como non che gustan, voute avisando. Quedamos nunha hora na Alameda. Imos case todos. Quedei co Rata na praza. Temos que mercar a bebida. Ti que? Tes moza ou disfrutas da soltería? Non, non. Xa non. Deberías ir ver o teu avó. Bótate moito de menos. Di que non sabe o que ten, que ao final todo o mundo lle escapa. Pero o meu non foi culpa del. Nin o da miña nai tampouco, vaia. Xa. Cando vai sol, pídeme que o saque ao balcón. E pasa alí o día mirando pasar a xente. Recórdame a ti, sabes? Que nas clases botaba o día pasmando cara a fiestra. <laughs> O que se falaba alí dentro pouco me interesaba. <laughs> Sí, ti querías saír a descubrir mundo. E se chove? Se chove, pasamos o día mirando a televisión e preparo a cena ata que chega teu pai. Ultimamente non o visita moito. Debe estar facendo algún apaño. Si que facía tempo, eh? Espera. A próxima invito eu. Xúroche que desta vez vai en serio. Ei, mira. Vamos. Nada. Milo, estás nervioso porque me miro. Milo. Rata. Que tal? Como che vai? Bueno, nenos, eu voume, que entro nun anaco a traballar. Vémonos á noite e xa me pos ao día, eh, Milo? Que rapaz, ten conta onde miras, que ese cuiño ten dono. É que, a ver, se és un triunfador deses de traxe e gravata ou que? Case, case. Case, case non, pero mírate, se o que pareces é un hipster deses dos que vai á moda. O que pasa é que non che medra o bigote ou que? Sí, vai ser iso. <laughs> É que, a ver, Imos ao importante. Fódese moito alá por Madrid ou non? Que non me entere eu que o meu colega pasa fame, eh? Bo, Rata, segues igual, eh? Pero que pasa? Se saben lo que din. As cousas boas non deberían cambiar nunca, eh? Que parece mentira. Non mo podo creer. Que pasou? Nada, que acabo de lembrar que tiña que mandar unha mensaxe. Volviches beber? Anda, quieto. Ramiro, outra vez. Só foi unha. Foi pa celebrar a volta do rapaz. Sí. Pois non sei se esa volta será pra ben ou pra mal. Anda, tira. Síntoo, don Tomás, pero creo que esta vez me teño que arrepentir. Para que volvín? Eu véxoo moi ben. Non podo creer que este con Ana. Teno que saber. Aínda que ás veces cóstanos moito ver o que temos diante ou non o queremos ver porque así é todo máis sinxelo. Parece feliz. Debería dicirllo. Pode que no fondo mereza, pero faríalle dano. Non sei. Sempre me sorprendeu que alguén puidese ser feliz aquí. Como alguén pode ser feliz? Esa é a pregunta. Biliño, rapaz, canto tempo. <laughs> Hola. Xa pensamos que te raptaran por Madrid. Sí. Este xa non se acorda de nós, home, que estará a foder con todas pola capital. A ver, veña, conta, rapaz. Como son as mulleres por aí abaixo? Por Madrid, home, por Madrid. Xa. Por Madrid. Que che pasa a ti? Tes algo que dicir? A ver se vas levar. Tranquilo, eh. Non te sulfures. A ver se che vai romper unha uña. Milo, se te vei visitar, levo a dar unha volta por Chueca. Non vos farta a bromiña xa. A última vez que o comprobei éramos todos adultos. Non podedes comportarvos como tal só por unha vez. Estamos celebrando a volta de Milo. Pero non lle diches ti xa unha boa benvida? Como as que lle das a Rubén cando volve da cidade, ou a Xoán, ou ao fillo de María, ou das Flores, non sei. Fáltame algún? Bueno, que? Imos botarlle algún, ou? Non tiñades que ir sacar cartos? Pois bulida e xa nos vemos no local. Por que somos amigos desta xente? É un pobo pequeno. Pero non todo é malo. Por que deixas que pensen iso de ti? Mentres eu saiba que non é verdade, é mellor deixalos. Non levo aquí nin un día e xa me están fartando. A ver, Clara, que ti sabes ben que o dicía de broma, que era só para botar unhas risas. Ti alegra esa cara, home, que imos pasalo ben, como nos vellos tempos. Creo que ti máis eu non compartimos os mesmos recordos. Pero que che pasa? Que é polo comentario das rapazas de antes? Pero que era unha broma. Joder, que pouco sentido do humor tendes. Veña, Milo, imos ao local que está Ana esperando. Xa verás como despois dun par de copas anímaste. Milo, que tal? Hola. Que che poño? Ponme o que ti queiras, pero ben cargado. Alégrome moito de que esteas de volta. Rata tiña moitas ganas de verte. Ana, eu... Verás, quería falar contigo. Bueno, aquí tes a túa copa. Ben cargada para aguantar toda a noite, sí? Vou pra fóra. Falamos noutro momento, mellor. Moi ben, xa nos vemos cando saia. Chao. Estouche dicindo que eu penso que non era para tanto. Fillos de puta é quedarse curtos. Bueno, a ver, éramos uns pícaros, home. Gustábanos as bromas e aquí non había máis que facer. Din que por iso lisca todo o mundo. Bueno. O que hai aquí non é suficiente. Bueno, pois déixaos que marchen, que así quedamos aquí os bos, que somos nós os que levantamos o pobo. Estáchemos apañados se crees que os que quedamos somos os bos. Pois que queres? Que volvan con eses aires que nos traen? Agora que xa me acostumei a estar só. Telo claro. <laughs> Sí, chao. Tu que? Non sou do teu pai? Estábamos a falar de cando éramos nenos e o que nos gustaba aí meternos con todo o mundo. Gustábache a ti, non te confundas. Bueno, que pasa? Perderon o santo da igrexa? Pois penso que atopei. Ratas, xa está así. Clara, déixao. Se nunca soubo estar calado non vai empezar agora. Pero a ti que cona che pasa, eh? Que parece que non te acordas de nada. Pero tranquilo, porque sabes quen seguro que sí que o fai? Ana. Queres que chamemos? Ou mellor dígolle que chamo irmao, porque estou segurísimo de que o Zalo alégrase un montón de verte. Rata, que che pasa hoxe, eh? Non fales sen pensar que despois arrepínteste. Se queres falar, aquí me tes, pero para xa. Pero se estamos a pasalo ben, muller, falando de infancia, tomando algo. Somos todos amigos, non? Ademais, o do Zalo xa quedou no pasado, xa nos levamos todos ben. Unha disculpa arránxao todo, non? Ui, espera. Houbo disculpa, amigo. Estou farto de ti. Levo toda a vida farto de ti e desta vila. Sí, pois calquera o diría, eh? Calquera o diría. Dende que cheguei comportácheste como se fóramos cativos. Pero todo iso xa quedou moi atrás. Só sabes decir estupideces. Sabes só que todo segue igual por aquí. No, se é moito mellor facer como a ti e amargarlle a noite a todo o mundo. Pois para iso mellor que quedaras en Madrid. Viríache ben madurar un pouco. Non sei se o sabes, pero esa perfecta moza túa da que tanto falas está a foder co meu pai diante das túas narices. É que acaso non o ves? Ou é que ao mellor non queres velo? Pero ti quen te crees que es, eh? Ves aquí despois de 5 anos de marchar con eses aires de superioridade e para qué? Para darnos leccións de vida. Ti pensas que aquí todo é moi fácil? Pois estás moi equivocado. Ti tampouco deberías falar, non sabes nada de Mira, mí. se non sei nada de ti é porque ti non queres. Porque fuches ti o que marchou da noite á mañá sen dar unha soa explicación. O que non colle o teléfono, o que xa se esqueceu de todos os amigos do pobo. O que fuches foi un puto cobarde. Amigo, sí. Ti crees que a esto se lle pode chamar amizade? Son só uns cabróns que levan toda a vida ríndose de ti ás túas costas ou na túa cara directamente, non lles importas. Pero ti non es mellor que eles. Que para impresionalos tes que ir por aí de machito facendo ese tipo de bromas e meténdote coa única amiga de verdade que tes. Crees que estás en condición de chamarme a min cobarde? Por que non te miras a un espello e decides dunha vez como queres vivir a túa vida? Ti pensas que todo esto é moi fácil? Pra nada! Pois, sabes que? Eu teño responsabilidades aquí. E diga lo que digas, eu son un home que enfronta os seus problemas. E sabes, se teño que dicir algo, dígoo. E se teño que desculparme, pois descúlpome. E fago á cara, non por carta, como fan outros. Sei perfectamente como quero vivir a miña vida e penso que de momento non me vai mal. Estou ben aquí e non penso marchar e arriscarme a acabar como a ti ou algo peor. Porque non es máis que un pobre infeliz que non se conforma con nada. Só con saber atraer problemas. Es un hipócrita, rata. Xa dende cativos. Pero non es o único, todo este pobo está cheo deles. De portas pra fora viven nun mundo idílico, pero cando as portas se pechan, o interior está cheo de merda. Apuñálanse os uns aos outros pola espalda, atopan a felicidade amargando a existencia aos demais. E o peor é que disfrutan facéndoo. Non te podes fiar de ninguén aquí. Se te descuidas, pódente poñer no seu punto de mira e xa estás perdido. Unha vez caes xa non hai forma de escapar. Clara, sinto moito, pero non podo. Non podo, teño que marchar. Milo! Outra vez, Milo! Milo, volve aquí! Non sexas un cobarde! Agora téñoo claro. Foi un erro volver. Agora xa non hai dúbida, don Tomás. Teño que liscar canto antes. Non penso deixar que me coman por dentro e me deixen valeiro. Outra vez non. Non vou acabar como meu pai. Eu non son un cobarde coma el. Non estou fuxindo, estou buscando unha vida mellor como a miña nai. Fixen o que tiña que facer. Aquí non queda nada polo que mereza a pena loitar. Sempre pensaches que eras mellor ca nós, que facíamos a túa vida desgraciada. Pois veña, lárgate dunha vez e foxe como fas sempre. Xa o fago, non me ves? Podes quedar tranquilo que non teño pensado poñer o pé neste pobo nunca máis. Xa podes irte a miles de quilómetros, pero os problemas sempre van estar aí. De feito, o problema es ti, Milo. Se segues así vas quedar só. Porque no fondo sempre fuches un puto egoísta. Só che interesa o que che pase a ti. Nin os demais, nin eu. E eu que son? Eu só son un contratempo máis. Eu tan só quería celebrar a túa volta, vale? Pasalo ben. Como nos vellos tempos. Pero polo que se ve parece que non sabes como comportarte como un adulto. Se a culpa foi miña por volver. Ves? Ves como non podes ver máis aló de ti mesmo? É que non cambiaches nada, Milo. A vida é eso que pasa mentres te autocompadeces, Milo. Deixa xa de malgastar e comproba dunha vez que o mundo real non é tan malo. Déixame. Sabes? Resulta irónico que todos vos me faledes de como enfrontarme á vida, cando ningún é sincero consigo mesmo. Pero por que o dis? Vasme a dicir que este é o futuro que imaxinabas? Que es feliz aquí? Creo que vos conformades. Tendes medo de saír e ir ver do que sodes capaces, ver que hai fóra deste pobo. Eu non fun un cobarde por fuxir, os cobardes fostes vos por quedar aquí e non ir buscar o que Mira, queredes. esa é unha visión moi egoísta da vida. Que pasaría con todos aqueles que dependen de nós se nós marchásemos, eh? Con todos aqueles que se preocupan por nós e que nos queren. Temos responsabilidades aquí. E xa o dixeches ti. Non somos uns pícaros. Pero é iso, non? Isto xa vén de lonxe. Mira, ela non foi máis valente por marchar. De feito, lembra que o que quedou aquí a cuidar de ti foi teu pai. Xa está ben, déixame en paz. Que fas? Demostrarche que non sempre é necesario marchar lonxe para atopar o que se quere. Que foi iso? Non sei. Milo! Vaya home, non che chegou con discutir con este na metade do pobo que agora fas isto? Que pensas que vai dicir a xente? O pai borracho e o fillo maricón. Pero bueno, como ti vas voltar á capital, dache igual, verdad? Non te preocupes, fillo, que os que quedamos aquí imos ocuparnos das faladurías. Veña, Ramiro, deixa o rapaz, imos tomar unha copa antes de... Ti cala e quítate do medio! Vai ser mellor que marches, xa falaremos disto. Sí, marcha, marchade todos. Eu podo estar sen vós. Eu que o fixen todo por ti e mira como mo pagas. Bebiches moito como de costume, vai dormir. Non, imos falar. Ti pensas que eu non valgo para nada, que só sei beber. Iso pensas, verdade? Pero fun eu o que se encargou de ti. Fun eu o que te fixo salir da nada cando a túa nai. Xa está ben, eh? Mira, mira como se cabrea cando compara co seu pai. Ai, rapaz, ti es fillo meu, a couga non é máis que un perdedor. Veña, Ramiro, por favor, vai dormir e xa falades mañá, por favor. Déixame, ti sempre no mesmo, meténdote en todo. Cala xa! Cala! Nin se che ocorre acercarte a ela, eh? Pero mírate. Tiña medo de rematar como a ti, pero creo que nunca poderei caer tan baixo. Milo, Milo, por favor. Deixa que durma, está moi borracho. Xa falades mañá, por favor. Non ten remedio. Non ten remedio, Clara. Vir aquí foi unha pérdida de tempo. Eu non quería vir, nin el que viñera. Non, iso non é verdade. Ramiro, que fas El pensa que non me importa, que non o quero. Que só lle quero joder a vida. Moito lle preocupa acabar como seu pai. Pero tranquilo, que non vas pensar máis niso. Nin niso, nin en nada. Pode que o rata tivese razón. Son un cobarde. Tiña tantas ganas de saír de aquí que non me preocupei por ninguén máis. Xa estaba mal de antes, Milo. Xa o sei, pero non podo evitar pensar en que se chegara antes ou... non sei. Agora necesito recompoñer a miña vida. Ti sabes que teño que marchar. Ti enténdelo, non? E agora volves marchar? Veña. Xa non queda ninguén. Imos. Milo, Teu pai estaba só e non se deixaba axudar. Non fagas coma el. Non podo quedar. Pénsao, vale. Aquí hai máis cousas das que ti pensas. Tes amigos, xente que se preocupa por ti. Tes diso en Madrid? Xa sabía eu. Ti es o don teu. Sempre sabes que dicir. Grazas por todo, Clara. Grazas por non rendirte comigo ni co meu pai. Creo que non son a única que lle tes que agradecer. A que viu tan mal o teu pai foi Ana. Ana, en serio? Sí. De feito, parecía que todo mellorara cando empezaron a saír xuntos. Pero despois teu pai púxose cada vez peor. Mais triste. E foi ela en que insistiu en chamar. Pensei que seguiría odiando. Todavía teño pesadelos co que pasou co Zano. Non ves como non podo quedar aquí? Milo, non sei o que se vos pasou pola cabeza aquel día. Pero erades uns nenos. Xa non podes cambiar o que pasou, pero así intentar melloralo a partir de agora. Xa somos todos maiorciños. Ana tamén, e non che garda rencor polo do irmán. El tampouco lle vai mal. Moitas grazas. Moitas grazas. Vou recoller as cousas do meu pai e despois irei a ver o avó. Milo, non volvas marchar sen despedirte. Deixeiche unha carta. Non só falo de min. El pasouno mal. Fai como se non lle importase, pero no fondo doeulle moito a túa marcha. Non sei, Clara. Necesito pensar. Antes necesitas descansar. Mira. Unha carta. Co que a ti che gustan, eh? Debérono meter por debaixo da porta. Milo. Non pon de quen é. Esa é a letra de Ana. Estou segurísima. De Ana? Milo, Milo, que pasa? Milo. Dende aquel día, meu irmán sempre di que a pesar do tempo, hai feridas que nunca pechan por completo. Agora entenderás a que se refire. Por fin estamos en paz. Boa viaxe, Milo.